A edil do Grupo Municipal Socialista Alba Iglesias e a deputada no Parlamento de Galicia Carmen Rodríguez percorreron algúns dos puntos da senda peonil que está a executar o Goberno Autonómico dende a estación intermodal no barrio da Ponte ata a zona de Mariña Mansa. Neste senso sinalan como necesario saber tamén por que cando se levantaron as beirarrúas da Avenida das Caldas non se aproveitou para realizar as obras de saneamento precisas para que se beneficiasen as vivendas do redor. Así mesmo, preguntarán no Parlamento pola tala indiscriminada de árbores que se efectuou na contorna do Parque Antón Faílde, cando a cidade adolece cada época estival de altas temperaturas e calores extremos que van ir a máis co cambio climático. Pola súa banda, a edil do PSDG no Concello de Ourense suliña que a senda peonil está composta na súa maior parte de formigón e que a priori non semella o material máis axeitado. Ademais, en zonas especialmente naturais, como é a Ribeira do Barbaña, pasa unha senda de cemento polo medio, o que co paso do tempo previsiblemente provocará que ese material se degrade e acabe contaminando a auga do río e afectando a flora e a fauna. Segundo os socialistas, tamén levantaron parques e zonas verdes para sustituílo por máis cemento.